Boas, rematamos o estudo do sistema nervioso facendo unha clasificación entre o sistema nervioso central e o periférico e vendo as características de cada unha destas partes, de acordo? O sistema nervioso é o que nos permite conectar os diferentes sistemas e aparellos e relacionarnos co medio, recibir estímulos e dar respostas, vale? Para eso está estructurado en forma de un sistema nervioso central, médula espiñal e encéfalo, e un sistema nervioso periférico, que son unha serie de nervios que saen e entran deste sistema nervioso central e se dirixen a todas as partes do corpo. De acordo? Ben, o sistema nervioso central podemos dividilo en encéfalo e médula espiñal, vale? Agora os vemos con detalle. O encéfalo estaría situado dentro do cráneo e a médula espiñal é un cordón que está protegido pola columna vertebral, de acordo? E o sistema nervioso periférico son unha serie de nervios que entran e saen de encéfalo e medula e que se poden diferenciar en o sistema que chamamos somático, de resposta voluntaria, e o autónomo, de resposta involuntaria e inconsciente, vale? Empezamos polo sistema nervioso central, formado por encéfalo e médula espiñal. É protegido por unhas membranas que se chaman meninxes que conteñen, ademais, un líquido chamado cefalorraquídeo, que amortigua golpes. O encéfalo, situado dentro do cráneo, protegido por el e polas meninxes, o vamos a dividir en tres partes: o cerebro, o cerebelo e o que chamamos tronco encefálico, que incluiría o bulbo raquídeo e que comunica xa coa médula espiñal que está protegida pola columna. De acordo? Ben, vamos a ver brevemente as funcións de cada unha das partes do encéfalo. O cerebro está dividido en hemisferios e está surcado por multitude de sucos ou circunvolucións. De acordo? Ten unha gran superficie, polo tanto. Aínda que a veces para o seu estudo se divide en varios lóbulos, en varias partes, como o frontal, o temporal, o parietal ou o occipital, especializados cada un deles nunha función, en xeral podemos dicir que o cerebro que fai é interpretar a información que lle chega dos órganos dos sentidos para elaborar respostas. E, ademais, é o lugar onde teñen lugar todos os procesos intelectuais, a memoria, a linguaxe, as emocións, etc. De acordo? Despois teríamos o cerebelo situado baixo o cerebro, que basicamente o que vai a facer é correxir, regular postura, equilibrio e coordinar todos os movimentos. Por exemplo, mentre andamos, vai recibindo información da nosa postura, que vai cambiando e vai modificando, dando respostas para ir modificando e conseguir esa coordinación entre todas as partes do corpo. E por último teríamos o tronco encefálico, que se pode dividir en varias partes, que conecta o cerebro como a médula espiñal e que se encarga de funcións involuntarias e automáticas. Por exemplo, o bulbo raquídeo vai a controlar funcións como o ritmo cardíaco, a respiración, o proceso digestivo, o sono, etc. De acordo? Ben, dentro do sistema nervioso central incluímos tamén a medula, ese cordón blanco nervioso que viaxa por dentro da columna vertebral e que se vai a encargar basicamente de conducir os impulsos hacia os nervios e tamén vai a ser responsable de moitos actos reflexo. De acordo? A veces se divide en varias rexións: a cervical, a torácica, a lumbar e a sacra. Vale? Ben. Se pasamos ao sistema nervioso periférico, pois vai estar formado por multitude de nervios. Os nervios basicamente son feixes de axóns. Recordades que o axón era a prolongación larga que teñen as neuronas, verdade? As neuronas recibían a información polas dendritas e logo a conducían hacia outra neurona ou hacia un órgano a través dunhas prolongacións máis largas que son os axóns. Pois feixes de axóns forman as fibras nerviosas, os nervios, vale? Que entran e saen do sistema nervioso central. Digamos que os nervios que entran chamámosles sensitivos, porque transmiten información desde os receptores ata o sistema nervioso central. E os que saen chamámoslle motores, porque son os que levan a información desde o sistema nervioso central aos diferentes órganos ou glándulas, de acordo? Ademais, podemos clasificalos en craneais, os que entran e saen da zona da cabeza, ou espiñais, os que entran ou saen da zona da medula, de acordo? Ben,
E desde o punto de vista do seu funcionamento, pois distinguimos dous tipos, que son o somático, que basicamente se vai a encargar dos movimentos voluntarios, inerva músculos, e o autónomo dos movimentos involuntarios, de acordo? Dentro do sistema nervioso periférico somático, é dicir, todos esos nervios que van dos órganos dos sentidos ao sistema nervioso central e volven a transmitir información hacia músculos esqueléticos para controlar movimentos de tipo voluntario, pois teríamos un esquema básico como o seguinte. Vedes, por exemplo, que nos recibimos un estímulo visual, olfativo, que sexa. Aquí esta rapaza está mirando esta flor, hai un estímulo visual ou olfativo, se a quere oler. Entón, esa información se dirixe ao cerebro, o cerebro analiza, interpreta e elabora unha resposta efectora, motora, neste caso vai hasta os músculos do brazo que coordinan os movimentos para acercar esa flor, para, por exemplo, poder vela máis de cerca ou ulila. De acordo? É un acto voluntario, a información ven dun estímulo, procésase no cerebro e transmítese a uns órganos efectores que van a efectuar un movimento para responder a ese estímulo. Vale? Tamén no sistema nervioso somático atopamos o que chamamos os actos reflexo, o esquema do movimento chamase arco reflexo. Vale? Neste caso, o estímulo é un estímulo doloroso, un pinchazo, a rapaza acercou a man a rosa e pinchouse. Nese caso, ese estímulo detectado por este receptor viaxa rapidamente á medula, non viaxa ata o cerebro. Viaxa ata a medula, aí rapidamente se dá unha resposta motora que viaxa ata os órganos efectores, os músculos do brazo para retirar esa man. Vale? Neste caso, vemos que se realizou de forma inconsciente porque a información non chegou ao cerebro. Vale? A neurona sensitiva provoca un impulso nervioso que vai ata a medula e a propia medula elabora unha resposta que a través dunha neurona motora retira o brazo. Este circuito chamase arco reflexo, nel interveñen só unha neurona sensitiva, unha interneurona na medula e unha neurona motora. Vale? A diferencia entre un acto voluntario e un acto reflexo é que no acto voluntario a información viaxa ata o cerebro, onde se procesa e se elabora unha resposta. Nun acto reflexo non viaxa ata o cerebro. A información chega á medula e rapidamente se emite unha resposta. De acordo? Ben, e por último teríamos o sistema nervioso periférico autónomo, que é aquel que regula actividades inconscientes e involuntarias. Inconsciente é que non nos estamos dando conta que suceden, e involuntarias é que nós non temos a capacidade de decidir que se produza ou non. Vale? O sistema nervioso periférico autónomo é o que inerva, o que chega aos órganos internos, glándulas, vísceras. Vale? E, polo tanto, controla cousas como o ritmo do corazón, como a segregación de enzimas digestivos, ou, por exemplo, o ritmo respiratorio. De acordo? O sistema nervioso periférico autónomo podemos dividilo en dúas partes, o simpático e o parasimpático. Vale? Estas fibras nerviosas, simpáticas e parasimpáticas, inervan os órganos, pero teñen efectos antagónicos, é dicir, contrarios. Se unha aumenta a actividade dun órgano, a outra a diminúe e ao revés. Vale? O sistema nervioso simpático normalmente actúa en situacións de estrés ou de alerta. Sin embargo, o parasimpático actúa en situacións de repouso ou de relaxación. De acordo? Por exemplo, ante unha situación de estrés, o sistema nervioso periférico simpático o que vai a provocar é un aumento do ritmo cardíaco, por exemplo, unha relaxación dos bronquios para aumentar a capacidade pulmonar, por exemplo, segregación de adrenalina, nos está preparando para o perigo, para, por exemplo, unha situación de fuxida na que temos que correr. Vale? Así como están estimulados órganos como o corazón, hai outros, como, por exemplo, a actividade digestiva que están relaxados, é dicir, se paraliza a digestión, se inhibe a síntese de enzimas, porque non se necesitan neste momento, porque o prioritario é que vaya sangue ao corazón para unha actividade física importante, por exemplo. Vale? Sin embargo, nunha situación de relaxación, é o sistema parasimpático que está actuando, por exemplo, reducindo o latexo cardíaco, contraendo os bronquios, non necesitamos grande aporte de oxígeno, estimulando outras actividades, como, por exemplo, a digestiva, que se pode facer nunha situación de repouso. De acordo?
Con isto rematamos a parte do sistema nervioso. A próxima semana comezaremos un novo tema. Recordade facer os exercicios que vos adxunto e tamén as tarefas de repaso-recuperación, especialmente aquelas persoas que teñen pendiente primeira ou segunda avaliación, porque se recuperarán estas avaliacións a través desas actividades de repaso. Un saúdo, moito ánimo e ata a seguinte lección.